teñen procedencia vasco-navarra, viñeron aquí a cara ao século XV, aproximadamente. Eu teño como hipótese que fuxían da Inquisición, como Galicia estaba moi lonxe da Real Chancillería de Valladolid, pois agacharon por aquí e montaron, eran ferróns, e montaron ferrerías na contorna do río Leira, en Córgomo. Transcurriron con unha vida dedicada á agricultura, prácticamente, e xa no 19 pois tiveron comercio, logo dedicaronse á banca, etc. Florencio significou como unha especie de resplandor dentro da familia e de unha ovella gris, por decirlo de algún xeito, que tiña pois unhas dedicacións moi peculiares, non? Dedicarse á poesía, dedicarse ás iniciativas culturais e de algún xeito pois non tivo tempo de poderse proxectar pola Guerra Civil, polo que aconteceu daquel tempo. Sí que é certo que era un home moi popular, moi integrador, e dentro da familia era un home que avivaba moito espírito, gustáballe a cantarena, gustáballe a juerga, gustáballe pois todos aqueles elementos familiares integradores que significaban para él un pasatempos máis, e dentro da familia era un home moi alegre, moi aberto, e un home con iniciativas, é dicir, a súa vertente ou a súa deriva política en Valdeorras pois tivo un certo eco. E logo pois foi unha ausencia moi notada, tanto no círculo de amigos que tiña, como na propia familia mesma, pois todo o mundo estivo pendente durante todo o seu exilio, pois do seu itinerario vital, persoal, familiar. Notouse moito esta ausencia e, bueno, ata a primeira chegada de Florencio no ano 68, casi 30 anos despois do golpe de Estado de 1936, pois foi moi ben recibida, moi ben acollida e con un desexo enorme de querer vir de novo á súa terra, que era onde disfrutaba, que era onde paseaba, que era onde se relacionaba, e, bueno, é o que teñen as dictaduras. Introducir por parte da Academia este nomeamento das letras ao 22 vai supoñer un paso moi importante, sobre todo na cuestión asuntiva e integradora do que se pode, como ferramenta de sociabilidade e de coñecemento e, digamos, pedagóxicamente falando aos rapaces, é un arma moi importante para saber que hai cousas que non poden acontecer na sociedade.